Bos días a todos amigos desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe o meu espazo das madrugadas está dedicado a un mestre da palabra, especialmente da poesía. Un home con unha sensibilidade especial que detecta e denuncia con grande sutileza e paixón calquera tipo de treboada social das moitas que desgraciadamente acosan os nosos sentimentos cada día. Hoxe Carlos Abeledo nos fala dese genocidio que parece solo terá fin cando xa non quede xente a quen asesinar en Palestina. Hoxe porei voz a dous emotivos poemas que Carlos regálanos no número 19 da nosa revista Nos, a xente do redor. Un deles é o Diccionario, que dedica ao pobo palestiniano. Non hai guerra. Que mirei no dicionario esa palabra. Non hai guerra. Non hai loita entre dous. Hai xenocidio. Por fin atopei a palabra. Quer dicir destrucción metódica dun pobo. Procuro devagar e perto atopei máis. Que dime o que é unha xentalla. Que é esa xente despreciável? Sego a procura, o dicionario é grande e leva tempo saber que son as cousas. Olla ti, aquí está, criminoso, contrario ás leis morais. Mais non me sentín satisfeito e vou procurar outras palabras. Por exemplo, holocausto, que sería a que me rebenta as venas. Prefiro esquecerme desa verba que deturpa a historia, e eu, sumido na tristura, vexo o mundo do revés. Fillos de asesinados que tornáronse asesinos. Non podo máis. Vou deixar no andel o meu dicionario. O seguinte poema de Carlos titúlase Neno palestiniano. Nacín en Palestina. Podía ter nacido en Lugo ou en Leningrado. Miña nai pariume onde ela puido. Ou donde quixo, que sei eu. Mas non podo decir se foi por papá ou se foi por a mamá. Que naceron aquí, que me marcaron. Mas esta é a mensaxe que eu vos podo dar. Meu pai fica aquí morto, está ao meu lado, todo cheo de sangue, agardando que o veñan buscar. E o meu irmán, o pequerrecho, partido en dous, esnaquizado. Eu era un neno feliz, mas agora todo tornou amargo. Sen saber o porqué, estamos bombardeados, mortos de fame e sede, e ademais din que nós somos os malos. Grazas, Carlos.